Ribeira prepárase para unha homenaxe especial a Neira Vilas cun espectáculo de gran envergadura onde se representará unha das súas obras máis coñecidas, Memorias dun neno labrego. Con motivo do 10º aniversario do seu pasamento, o Centro Dramático Galego achegará a Ribeira unha segunda función en homenaxe a Xosé Neira Vilas, autor da obra Memorias dun neno labrego, e a cal será representada a través dun espectáculo o vindeiro 6 de febreiro ás 9:15 da noite no novo Auditorio Municipal. Espero que sea un cheo total e que teñamos esas casi 480 plazas cheas a rebosar con esta obra, que é unha obra universal de Xosé Neira Vilas, unha obra das máis coñecidas da literatura galega, traducida a moitísimos idiomas e que se fai con motivo do 10º pasamento do autor. Con esta obra de teatro, segundo afirmou o director da función, Cándido Pazó, tómase a memoria colectiva a través da memoria persoal de Balbino, o protagonista desta entrega tan recoñecida na literatura galega. Unha das cousas que eu quería salientar xustamente, despois de ter feito, como a xente sabe, eu unha versión unipersoal, era que había que subliñar o que ten de memoria colectiva, a memoria persoal de Balbino. Sorpréndenos moito, porque pasa todos os días, cantísima xente nos declara ao sair a función que saben de memoria como comeza o texto. Eu son Balbino, un rapaz da aldea, como quen dixo ninguén, ademais pobre, porque da aldea tamén é Manolito, etc., etc., porque xa está absolutamente incorporada Memorias dun neno labrego a ese repertorio cultural, como calquera conto dos irmáns Grimm ou como Quixote, etc., etc., que está no saber popular, xa non únicamente no que ven sendo o libro. Ribeira trátase así dun dos 9 concellos escolleitos para levar a cabo a xira deste espectáculo histórico que ofrece unha nova versión dun clásico da literatura. E tal a demanda de asistencia que noutras localidades como Santiago de Compostela xa están as entradas esgotadas. Este é un texto, e sobre todo a versión que fixo Candi, maravilloso, que co éxito que está tendo creemos que vai haber moitas máis montaxes, porque esta, ademais, antes da estrea levábamos vendidas 2.500 entradas, agora van máis de 4.000, non hai xa para as funcións en Santiago de Compostela un só asento libre, hai xente que anda no rebusque das entradas, a ver se aparece algunha pola porta, e iso é maravilloso pro teatro. Na xira que temos agora de 9 funcións por todo o territorio, xira inicial, tamén está a venda a moi bo ritmo, entón, dicirlle a xente que compre xa a entrada, que de última hora non vai haber, porque a demanda é moi alta e iso é unha ledicia, ver os teatros cheos. As entradas sairán á venda este venres, 23 de xaneiro, a partir das 9 da mañá. Poderán ser adquiridas online ou asistindo presencialmente á Oficina de Atención Cidadá da Casa Consistorial por un módico precio de 5 euros.